A Xunta de Goberno da Deputación de Ourense aprobou na sesión celebrada hoxe un novo paquete de 10 axudas dirixidas a concellos da provincia, que mobilizan un total de 236.000 euros destinados a actuacións de cooperación municipal. Destinados á Mezquita, para actuacións de vivenda na antiga Casa dos Mestres, 20.000 euros, para Baltar, a mellora de vías municipais, case 40.000 euros, para Cenlle, instalación de barreiras de seguridade tamén, Esgos, pavimentación de vías municipais, a Gudiña, Paderne de Allariz, que ten un par de actuacións, melloras de firme, ampliación na rede de abastecemento, Ribadavia, melloras de vías municipais, e Toén, mellora de espazos públicos, e tamén Vilar de Barrio, que cambia a súa subvención para pedir a adquisición dun remolque. Por outra banda, o presidente Luís Menor fixo un balance do turismo nesta Semana Santa. Nos en San Pedro de Rocas, que é un medio propio un recurso turístico propio da Deputación, pois durante esta ponte festiva, durante esta Semana Santa, recibimos a visita de máis de 500 persoas. Bueno, tendo en conta que é un monumento, pois o que é, ubicado onde é, il solo e tal, pois demostra que ten un atractivo. A Ribeira Sacra estuvo, como todos vostedes saben, prácticamente chea, e desde logo confírmase como un dos principales recursos turísticos da nosa provincia. A Ruta da Plata, concretamente, que é a fundamental aquí, bueno, pois este ano creemos que pode ser un ano récord. De momento está o sendo. Non temos os datos todavía concretos porque da Semana Santa, pero temos indicios, pero sobre todo temos datos anteriores. E ata o 30 de marzo, o primeiro trimestre, esta ruta leva subido 23%. Son cifras modestas, pero son porcentaxes importantes que vai a facer que, sin dúbida ningún, este ano creo que nos empecemos a dar ese salto. Outra das cuestións que respondeu foi o anuncio da folga indefinida do Consorcio de Bombeiros de Ourense. Nos vimos de facer un esforzo moi importante co Consorcio de Bombeiros. Eu creo que é moi importante ese esforzo que se leva feito, porque eu recordo o mesmo. Miren, o Consorcio de Bombeiros en Ourense, igual que no resto das provincias, estaba prestado con empresas, eran traballadores de empresas privadas. Esas rescatouse o servicio, pasouse a público, os traballadores foron indefinidos e logo fixemos un esforzo e se estabilizaron todos os traballadores, por lo tanto, pasaron de ter a consideración de empleados de empresas a ser empleados públicos fixos. Ben, ao mesmo tempo, fíxose un proceso ese proceso de estabilización e fíxose unha nova RPT, na que se recolleron incrementos bastante importantes de retribucións. Se recolleron incrementos bastante importantes e foi firmado.